As humanidades, como o seu nome indica, teñen que ver con todas as dimensións diferentes, variadas do ser humano, tanto culturais como artísticas, políticas e ideolóxicas. Tratan de reflexionar de diferentes aspectos do humano dentro dunha determinada sociedade, tratan de fomentar a capacidade crítica. Ocorre que as humanidades, evidentemente, desde os inicios dos tempos estuveron sempre integradas en todos os saberes, non? Pero hai algo que mudou contra o século XIX, máis ou menos se produce como unha fenda entre as humanidades e a cultura científica, por mor da instauración dun pensamento que podemos chamar positivista, na procura da verdade, utilizando métodos científicos de análise de datos, non? Que fixeron que se producira un divorcio entre o que serían as humanidades por unha parte e por outra o pensamento científico. Unha idea fundamental das novas humanidades é superar esa fenda entre a cultura científica e a cultura artística. As novas humanidades supoñen un cambio epistemolóxico, é dicir, un cambio da maneira en que entendemos e abordamos o mundo desde diferentes puntos de vista. E basicamente teñen que ver coa identidade do ser humano, é dicir, hasta que punto nós podemos pensar que a nosa identidade se restrinxe única e exclusivamente ao humano, ao noso corpo, ou se pensamos, por exemplo, que a nosa identidade ten que ver con outras cuestións, como poden ser, por exemplo, as novas tecnoloxías. Ou se somos seres que, de alguna forma, tamén interaccionamos con nosa contorna, con outros animais non humanos, con outros seres humanos e, por suposto, con o planeta. En este momento temos, polo tanto, un cambio de paradigma que se pode chamar poshumanidades, se se queren. Por tanto, podemos falar de diferentes tipos de aproximacións a este tipo de experiencia. Por exemplo, as humanidades ambientais, que estudian a posición do ser humano en relación cos animais non humanos, coa contorna, as humanidades médicas, que teñen que ver con procesos como, por exemplo, o envellecemento. Por tanto, todas estas novas humanidades requiren unha aproximación transdisciplinaria para abordar retos que son urxentes, que son complexos, como pode ser as novas tecnoloxías, o cambio climático, as migracións, participando doutras disciplinas e doutros saberes. Pois justamente o Instituto de Investigación en Humanidades é unha clara mostra destas novas humanidades, é dicir, é un conxunto de investigadores e investigadoras de diferentes disciplinas, como filoloxía, filosofía, historia da arte, historia propiamente dicha, e tamén medicina, que de alguna maneira abordan estes retos urxentes da sociedade desde diferentes puntos de vista transdisciplinarios e mutuamente complementarios. Aínda que somos un instituto de nova creación, temos logros importantes, como é un significativo número de proxectos en vigor, tanto nacionais como internacionais como autonómicos, moitos contratos, tanto a nivel predoctoral como postdoctoral, e tamén contratos con administracións públicas e empresas. Aínda que os logros son relevantes, eso non significa que non teñamos retos importantes que abordar. O primeiro, unha maior presencia en convocatorias competitivas a nivel europeo. A segunda cuestión ten que ver cun maior financiamento ou maior presencia en contratos coas administracións públicas e coas empresas, porque tamén nos interesa moito o tecido industrial de Galicia. Finalmente, tamén pensamos que é moi relevante abrir as portas do noso centro á cidadanía, que coñezan o que facemos e transferir á cidadanía o noso coñecemento, que é a nosa finalidade e o noso deber último.